Amigos, sin necesidad de refrán en paralelismo, diré a mi angustia y menos o meu gozo, como cuando vestía o breal da brancura, coberta hoy de púrpura o espida. Elevo a miña voz como una pomba o loya, no amanecer ferido polo lume do amor, o cochumbo na asa da arela estrelecida. Amigo, ya no cabalgas para a fronteira cuando vengo mayo, nin eu teso ya tranza dos meus días de ausencia, con vaguas de amargura resignada, do gal dos meus suspiros no teu colo, que os meus brazos no opremen. Voando, vaso longe, ves nun bo, beixasme por teléfono, ascendesme as entrañas cabrográficamente. Eu monto a ego apocalíptica da liberdade de ventas fumegantes e a miña boca é doce e ase da un tempo madurada en fatal selme de presa e fogo. Amigo, tal vez es plural, intermitente, fragmentario e efémero e eu sou eterna e múltipla, moribunda e incólume fumando as horas de violento pulso batendo cos meus calcañares as illargas da vida. Galopo contra ti ou fuxo te cantando. Se leixa pregnen dobre, agora, feliz morte, magoado, nascimento, agora, alegre pranto, duro riso, eu, vos, en viva carne, dor e gozo, cantando o teu amor, amigo. A tua boca está chea de coitelas. A tua lingua é un bisturí que opera amarguras na miña gorxa e abismos entre os meus beizos. Pode que non o saibas, pero unha palabra túa bastará para destrozarme. Lames o meu sangue como se fose do Mesías e deixasme o seu sabor metálico na boca despois de bicarme. O meu ventre de pan daracha vida eterna durante un latexo nada máis. Despois, tres días de calma, onde só hai versículos silenciosos e cartas de corintios adulteradas. O meu anxo caído favorito, ninguén te crucificará, salvo ti mesmo. Isto non é un recital, é unha conversa. Repito, isto non é un recital, é unha conversa, é unha fronteira. Isto non é un recital, é unha fronteira que atravesa máis de 30 anos, que atravesa varias xeracións, que pretende tecer pontes, que pretende tecer pontes, derribar muros, levantar moradas. Arredor da verdad única que non é unha soa, mais compre tela sempre como verdadeira. A verdad única que son tantas cando falamos do amor. Isto xa non é unha fronteira nunca máis. Dun lado, 1986, Carballo Calero vai construir un novo home que non pretende a muller coisa, que non desexa a muller espera, a muller que recebe a cantiga na varanda.
dun linde carballo calero, visionando novas regras, trocando privilexio pola denuncia tenra, nos primeiros poemas que vos recito. Do outro lado, xusto enfrente neste bloque, Elvira Jardón mantén a charla colocando os desexos nun espello que non reflexa máis avanza a nova era. Amar como, amar o que teoría das pulsións a partires das cantigas de amigo e outros poemas das letras galegas 2020, Ricardo Carballo Calero. O sudeste do teu corazón abres un bosque de profundo silencio onde anxos de zafiro tenden manteis de lúa pra ágapes de lirios e magnólias sobobó de borboletas e anduriñas de ópalo. No frescor desa fraga, as miñas pegadas pérdense o redor da fuña de soños das aslongas. E cando descanso a cabeza na almofada das túas pétalas, a dor fica porta como un can sen dono e terra e seu confóndense numas nupcias anteriores o réptil ondulante e a cólera do Deus. Sob a miña fonte, latexa o teu ventre sen mágoa, reloxo que mede a duración da vida. E o sono, o soño sobre ese doce traveseiro é como unha vida imóvel, como unha morte feliz. Así, debían dormir no Edén os dous primeiros que descubriron as catro regras elementais do amor e sumaron as súas unidades na pisaga da relva e advertiron que dous poden ser un ou estar en fronteiras e ouviron que crexer é multiplicarse e aprenderon a dividir entre dous a inocencia e a culpa elevados á infinita potencia da paixón. Cando o fruto e a serpe extraíron a súa raíz de vitirnade. Así, debían eles dormir antes do fruto e a serpe. Así, debíamos nos permanecer entre a morte e a vida. Ti dominas a teoría, eu a práctica, e viceversa. Abrindo cortalumes cos meus dedos no teu pelo, unindo humidade con humidade. Palabras de saliva, con promesas de mel, afrutada cunha pizca de améndoas, toques de mandarina e retrogusto acantilados. Apreto e sincronizo as nosas elipses. Bailo entre os teus beizos unha danza doce, escura e primitiva que estoupa coa elegancia do verdadeiro.
Agora, déixame ser eu a que te leve. Vou construir un mencerco a boca. Vou expandilo todo coa miña fonte dos desexos. Caen estrelas dos meus beizos, fermosas sementes que nunca nacerán. Unha perfecta sede de nada, unha maldita concepción de morte. Pequenos regatos regan as beiras da noite, mentre os teus ollos, cegos, iluminan o camiño a seguir. Calquer lugar é bom para morrer. Nao se distingue o home da muller. A morte neutra, das tut, en alemão. Género e sexo non sempre vau da man, pois unha cousa é anatomía e outra gramática falax de cotomía. Non vexo a morte feminista ser. Calquer lugar é bom para morrer. Donas do tempo pasado ou do actual, a morte a todas trata-vos igual que os cabaleiros. Violenta historia di, moitas mulleres mugueron asim. En Rouen foi Jana d'Arco queimada, Antoinette en París guillotinada, en Chapaquidic Joe foi perecer. Calquer lugar é bon para muguer. Unha flor para lume e o mar, a praza, o paso ou cualquier lugar onde a muller teña o seu pasamento, érgase a rosa sobre o momento, nesta materia non é discriminada. Inés ferida, Mariana agarrotada, Mary Jo sulagada, Jan arder. Calquer lugar é bon. Eix, unha flor para lume e o mar, a praza, o paso ou cualquier lugar onde a muller teña o seu pasamento, érgase a rosa sobre o momento, nesta materia non é discriminada. Inés ferida, Mariana agarrotada, Mary Jo sulagada, Jan arder. Calquer lugar é bon. Calquer lugar é bon. Calquer lugar é bon para muller. Nosotras non levamos tambores de guerra, non os necesitamos. O implacable galopar dunha máquina de escribir xigante. Os doridos claqueteos duns tacóns afiados camiñando por unha rúa húmida e escura. O tintineo cristalino de brindis, xamais feitos. A fulminante e mortífera puntería da palabra precisa. Boo!
Estes son os sons da nosa loita. Intentamos encher con eles o silencio dun campo de batalla tan inmenso como a propia historia. Con esta música escura, chea de saxofón e fume, conseguimos arrinconaros. Con esta música os destronamos e os subimos o noso nivel. Con estes acordes desafinados, erosionamos século a século os que nos temen e desprezan, os que nos queren domesticar. Nosotras, as abatidas na gran cacería histórica, irmás aladas das causas perdidas, nais dos dragóns multicolor, as fortes, as vulnerables, as que están cheas de caricias e labazadas. Nosotras aplastamos vos cos nosos poemas. Empujoume contra a parede. Empujoume contra a parede. Empujoume contra a parede. Señores, ben poden comprender que nao debo darlles detalles da súa conduta e a miña reacción. Eu non quero contarlle. Por favor, non quero contarlles unha historia licenciosa, nem mereço ser menosprezada porque a embriaguez me dominase. A felicidade daquel intre. Non lle la podo describir. Nunca sentira o que sentín entón, nen ía sentilo depois. Moitos anos xa transcorreron, moitos anos xa que non vexo aquele que foi humo comigo aquela noite clara como día. Nunca máis sentín a embriaguez e o levo que me perpasou aquela noite. Señores, teñan caridade o julgarme no meu prazer e a miña dor. Agora serei eu a que fale coas palabras de Calero, mentres Cindia Menéndez contesta cos seus fantásticos poemas. Alguén dixo algunha vez que non basta con preservar as cousas, senón que debemos mantelas vivas e practicalas. Por iso seguimos a facer estas xuntanzas, para manter viva a poesía, a arte, a música, a cultura, en definitiva. Nós somos o fruto da serpe,
e isto é eterna e múltipla. Unha conversa a través do tempo e espazo. Unha conversa a tres voces de muller na que unha delas é a do propio calero. Quen me quixo? Quen me quere? Quen me deu para viaxen un viático de amor? Quen me fixo e me desfixo? Só ha de verme na pasaxen entre o abrente e o solpor. Duro pan de pobre esmola, non fariña consagrada, sacramento fraternal. Tosco pau que a pel esfola, non bengala enveludada, fero apoio no areal. Quen me quixo? Quen me quere? Quere alguén? A alguén se cadra? Que é querer alguén, en fin? Se hai querer na man que fere, ou no can que morde ou ladra, houbo amores para min. Peregrino que camiñas entre tebras e petoutos para as brétemas do alem, non chai rosas, haiche espiñas. Non chai rosas, haiche espiñas. Sos avanza nos afoutos, sob o sol, non hai outrem. Nesta noite de calor, compacto e asfixiante, nesta xusta noite na que hai lume, outra vez por atrás da morea de casiñas, unha lingua roxa difumina os tellados. Esta noite xurocho, a calor é sufocante. Desvélome, preciso abrir de novo as fiestras que selamos hai apenas dous instantes, tan escasos un momento. Pechadas para non amencer no óleo da fogueira, cabelo brasa, narices negras. Afánome en crear aire, brisa, vento, insisto, abro todo, sento hálito no pescozo, nos peitos, entón volto. A cegas tropezo, son tan torpe cando hai medo, pero chego. E na escuridade o teu corpo unha fermosa trampa que me achego como a un cínife o seu destino de luz. Quedo pegada, a cabeza, o peito, o xeonllo, as entrañas. Toco, te xemes e todo o teu corpo semella un pedazo de pel que se alonga nos teus osos. Daquela o estendo, moldeo as túas cóxegas, os teus muslos, o teu sexo. Insomnio vence, respiras forte, eu xadeo. Incorpórome, escribo estes versos, para non esquecelos alén do soño, para non perdelos tra lo fogo. Incorpórome, escribo estes versos para non esquecelos alén do soño, para non perdelos tralo fogo.
Incorporo, me escribo estes versos para non esquecelos, para non perdelos tralo fogo. Incorporo, me escribo estes versos para non esquecelos, tralo fogo. E agora, teño a mesma idade que Galba cando salsou contra Nerón, como Cavafis lembra no seu poema. Hai varios Neróns que sería xusto derrubar, mas, aínda que son igual a Galba en idade, non o son en lesións baixo meu mando. Estes novos Neróns poden dormir tranquilos. 73 anos non significan o mesmo que 73 milleiros de lanzas. Podo recoñecerme en cada rapaza a que cobro un exemplar de os praceres do condeado factotum ou a máquina de foder. Hai tanto xa que non recomendo a Bukowski, nen sequera Fante ou a Pedro Juan Gutiérrez. O meu concepto de escribir ten cambiado considerabelmente. Xa non rodeo os versos que me excitan, non me excitan xa os mesmos versos. Marco cruces na escisión do cuarto de Adrien Rich, tras os adioses de Idea Vilariño, nas pernas sobre a rocha de Watanabe. Mais, hoxe releo The Pleasures of the Dumb, porque o mundo ten parado os cafés, a libraría, os traballos, e tiven que voltar a moitos sitios. Dobrei o canto da páxina que máis corazóns contén a ducha, despois de tomar un baño en compañía, co día de fazañas e tarefas xa resolto. Logo do amor, preparar algo de almorzo cun vinilo brasileiro, fumar na balconada, en isto son estrita cun libro xalido. Gústame reler seguido da abundancia, non deixar que morra todo aquilo do que algún día disfrutei, para máis tarde no baleiro volver a preguntarme tantas cousas. Comezar un poemario, darlle un chance o que recomendan as revistas, os libros selados cun premio, as palabras de algún ídolo na faixa ou no prólogo, a fotografía na capa dun francés que cruzou o charco. Para min, que apenas sinto que escribo algún poema que remata, que chego tarde, que non alcanzo a entregarmo, que non bautizo, que constantemente o gardo como as cartas para despois. Porque sempre dura pouco todo, menos a pregunta, e tan bo recoller así os textos cando se sinte unha amada ou sinxelamente que le dicia tra o sexo xeneroso nas horas de lecer. Que fermoso entón ter lido e poder sentir como se transforma o que amamos co tempo.
que fermoso entón ter lido e poder sentir como se transforma o que amamos co tempo. Xa que vivir feliz foi imposível, se quer morrer feliz, se cadra é soño. Ante que xuiz, que instancia e a que nivel a de verse o recurso que interpoño. Se vida alegre, morte triste pede, pedirá vida triste, alegre morte. Mas se a lógica embrulla na súa rede, ceiba está a realidade desa sorte. Teme, pois, que a túa morte a túa vida reproduza nun rostro máis esgrevio. E sexa a última basa da partida, función exacta do trazado previo. Lembro-me das cousas máis pequenas, algún símbolo destacando portas, alzarme dende pedras, unha humidade embriagadora, cruzando Póvoa de Barsim. Recordo do paseo o máis minúsculo, cordóns rozando rúas, varias cabichas con carmín, envoltorios de diversos doces, tulipas en papel cebola, dúas siluetas atravesando o residuo dun trebón. Recordo preguntarme vagamente, sen avivar o animal, como era posible aquel domingo, a flexión dos nosos pés extendéndose despois o cruzar como a un milagre puro e claro. Recordo, podo recordar, apañar o diminuto, a fotografía frente ao mar, un libro de Elder Macedo, tres poemas soamente, o meu lápiz asfixiando as relucintes letras do casino, os respaldos confortáveis no café. Así, dende a luz máis virxinal, pois nunca é obstinada a maldade, chega a dúbida. Como era posible, como era, nesta vida que me dada, sentir que non merezo máis aló deste domingo de febreiro en Portugal. Amar e ser amada de regreso. Amar e ser amada.
¿Cómo era posible, cómo era nesta vida que me dada sentir que non merezo máis aló deste domingo de febreiro en Portugal? Amar y ser amada de regreso. Isto foi eterna e múltipla. Nós somos o fruto e a serpe. O piano, Andrea, e as voces, grazas pola túa voz, Andrea, es maravillosa. Na percusión, dende Cuba, Roger, coa súa sabrosura. Moitas gracias, coach, entrenador. As cordas, dende Pontevedra, capitaneando Luis Boullosa. Grazas, Luis, es fantástico. Colaborando, que está aí sentado, Tomás Dylan, que axudou no proxecto. Moitas grazas. Isto foi eterna e múltipla. Nós somos o fruto e a serpe. Moitas grazas e boas noites. E ser amada de regreso. Amar e ser amada de regreso. Amar e ser amada de regreso. Amar e ser amada de regreso. Muchas gracias. Bueno, son María Ortega, son a deputada de Lingua. Quería agradecer ao fruto e a serpe, a ser, e a todos e a todas vos, por ter tanta paciencia, chegar casi ata o final do ano para poder disfrutar de, bueno, desta expresión artística. O sea, non é un recital, quedou non claro. É poesía, non é unha expresión cultural chea de sentimento e chea de arte, e chea de mulleres, ademais. E de hombres maravillosos. Ambas. É o meu, de mulleres. Vale. Sobre todo, tamén quería agradecer ao museo, está aquí o seu director, a Manolo, a Sonia, transmitirlle a todo o persoal que sempre está, vos e todo o persoal tan atento, non? Tan colaborativo para que podamos facer actividades da Deputación neste marco incomparable, ademais, bueno, hoxe especialmente decorado, bonito, non? Cheo de arte para apoyarnos. E non quero decir nada máis, porque claro, es que despois desto, pouco máis hai que decir. Simplemente quero transmitirvos a todas e a todos e a xente que nos está seguindo por streaming que vos desexo moi bo Nadal e desexo que o apalpador chegue a todas as casas do país cheo de ledicia e de saúde.
Non pudo ser hasta hoxe, no daza, o 17 de maio estábamos pechados e pechadas, hoxe estamos aquí. Seguro que 2021 vai a permitir que volvamos a encher as salas culturais, a encher os espacios públicos, a encher as nosas casas, os nosos bares e os nosos curanchos, con risas e con música e con alegría. Moitas grazas, felices festas e un maravilloso 2021.